me muero morena y por ti. Todo el mundo es contra mí, morena, y porque te quiero. Todo el mundo es contra mí, y yo contra el mundo entero. Déjame subir, oh carro carretero, déjame subir, oh carro que me muero morena. Por ti. Señora alcaldesa de Santiago de Compostela, señores exalcaldes deste mesmo concello, autoridades, patrós e patroas do Museo do Pobo Galego, representantes de outras entidades e organizacións culturales e económicas de Galicia, señoras e señores, amigos e amigas todas. No nome do padrado do Museo do Pobo Galego, a quen represento e no meu nome propio, doulles a benvida e agradezo a súa presencia na casa de todas as galegas e os galegos. Abrimos este acto de recepción das estatuas do mestre Mateo recuperadas do espolio tras anos de loita xudicial e cidadá para o patrimonio de todas e todos. Permítanme dar as gracias públicamente ao excelente equipo humano do Concello e desta casa que fixo posible recibilas con esta fermosa presentación. E agradecer, en primeiro lugar, ao Concello de Santiago por ter escollido o Museo do Pobo Galego para o acomodo temporal das estatuas recuperadas. O Concello de Santiago ten un museo, como teñen todos os socios e socias, patrós e patroas desta casa. O Concello de Santiago depositou, non hoxe, fai 50 anos xa, o seu patrimonio do Museo Municipal nesta casa e fixo de nós os seus herdeiros. Somos a continuación do Museo Municipal de Santiago e estamos ben orgullosas de custodiar e protexer os seus bens como o noso legado. O Museo do Pobo Galego é un museo dos homes e mulleres de Galicia e da súa historia vital. É ben posible que as vicisitudes polas que pasaron estas estatuas sexan o millor dos exemplos das vivencias e a memoria do noso pobo ao longo dos seus casi 900 anos de historia. E mentras estean canda nós, axudarán a entender como foron creadas nun momento de gloria para a arte galega que nace nun país que no fin do mundo fixo orgullo do seu e pediu polo mellor para sí. Axudarán a entender que 200 anos despois unha modernidade diferente pode arrombalas nunha leira e poden quedar aí, abandonadas por outros 100 anos. E que no século XVIII ou XIX algún noble mecenas puido por fin rescatalas para o seu pazo, rural pero culto. E así, nos principios do século XX, poideron ser de novo testemunhas exemplares do noso rexurdimento cultural, outra época de gloria para o noso país, nunha exposición na que se fixo gala da nosa arte tal e como estas obras merecen. E axudarán a entender que os descendentes do mecenas poden pendelas ao Concello para que pasen a ser patrimonio de todos e todas. E que un dictador mesmo pode arrebatar
a propiedade inalienable que é a propiedade de todos e levar para a súa casa o que teña a ben e que teñan que pasar 50 anos para que poidamos atrevernos a poñer a lei ao servicio do pobo outra vez. Que ten que volver a democracia e que ten que ser a xente, a sociedade civil, quen promova que se devolvan, que ten que ser o Concello quen inicie e procure os medios para seguir os pleitos e quen finalmente reciba, no nome de todos e todas, a plena propiedade dos bens. Mentras estean nesta casa, estas estatuas ensinan esa historia da xente, esa memoria do país. Moitas grazas por acudir, sexan benvidas. Se me permiten un apunte para aforrar despois traballos de presentación, neste momento van a intervir os dous exalcaldes de Santiago, de novo a música nos fará compaña e rematará o acto a alcaldesa de Compostela falando para todas e todos nós. Cerraremos con música e, se lles parece, cando todo remate, faremos unha breve foto de familia e deixaremos esta sala para que todas as persoas que nos acompañan poidan tamén disfrutar das estatuas que hoxe temos para todas e todos aquí. Moitas grazas. Ten a palabra. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Xe un día emocionante por moitos motivos. Antes de nada, gustaríame comenzar agradecendo ao pobo galego, ao Museo do Pobo Galego, na capital do pobo galego, que hoxe teña ben aquí a acollernos a todos e a todas para un acto dunha gran carga simbólica, un acto que representa moito para a cidade de Compostela. Tamén gustaríame agradecerlle ao Concello de Santiago o convite para poder intervir, nomeadamente representado no seu goberno municipal, nos grupos municipais do BNG de Compostela Aberta e representado na súa alcaldesa Goretti San Martín. Grazas polo detalle de convidarnos a facer deste acto un acto compartido, que nunha celebración compartida. Celebrábamos hai uns días o 40 aniversario de Compostela como cidade patrimonio da humanidade, 40 anos de recoñecemento que están consolidados dunha cidade que exerce dende hai moito tempo en digna representación dese nomeamento. Aconteceu na época do goberno de Xerardo Estévez, está ben lembralo, e a importancia do fito fixo de Santiago este lugar de acollida, non? Fixo de Santiago esta cidade recoñecida internacionalmente, unha cidade que é capital europea, unha cidade que é capital tamén dun país ás veces negado. Eso é algo que, máis aló da futura internacionalización da nosa cidade, eu coido que é un ben gañado por todas e todos, pero coido que hai unha asignatura permanentemente pendente en dialéctica dentro do noso Concello, da nosa cidade de Santiago, que é a que vou a intentar explicitar agora, e é a que Santiago exerza como cidade patrimonio tamén da súa veciñanza. É unha loita que tanto hoxe Pepe Bugallo, que me acompaña, como eu, como Goretti na actualidade, como outros representantes municipais, tiveran ou non tiveran responsabilidades de goberno, saben que é unha dialéctica e unha loita constante, non? Falar da cidade, falar da necesaria cidade que ten que coidar os seus veciños, que ten que garantir o direito a unha vivenda que cada vez é máis difícil de garantir, que ten que garantir o pequeno comercio, que ten que coidar da entidade dos barrios, do seu magnífico rural e da súa mobilidade, non? Esa é a asignatura pendiente que construímos tamén cada día, todos e todas, ben teñamos responsabilidades de goberno ou ben dentro do exercicio da cidadanía consciente, da
propia veciñanza, non? Por eso é importante neses cuidados das veciñanza, nesa cidade que exerce patrimonio da veciñanza, adoptar en moitos momentos, tanto dende o individual como dende as posicións públicas, decisións e medidas arriscadas. É importante abandonar espazos de comodidade, é importante, ás veces, tamén na xestión pública, decidir iniciar batallas que todo o mundo dá por perdidas dende o comenzo, que todo o mundo minusvalora, a sabendas de que algunhas delas ao final chegan a bo porto. Teñen acontecido con múltiples cousas e moitas situacións ao longo destes anos no Concello. E esta foi unha delas, non? É importante exercer ese compromiso, a veces inconsciente, esa intuición do xusto, non? Fálase de inconsciencia como unha elaboración da razón, como unha elaboración da necesidade de recuperar a xustiza, e por eso estamos hoxe todos e todas aquí. Hai unha década tomouse unha decisión, e a decisión foi a de recuperar para a súa cidade a dous veciños de Pedra, integrantes da magnífica obra do mestre Mateo, dos profetas do exilio, como se di, como nos ensinan, non? Que foron expoliados por un dictador e pola súa muller no contexto dunha dictadura. Cando se adoptou esa decisión, todo o mundo dixo que iso era imposible, que o que fora usurpado por unha dictadura e polo dictador era do dictador, e daquela época hoxe demostrase que non, que é posible restaurar a xusticia. Pero a decisión, as iniciativas que se adoptan, a verdade é que fican en nada se non hai xente que as acompañe, se non hai xente que crea nelas, se non hai xente que empuxe, que poña a súa sabiduría, os seus coñecementos dende diferentes ámbitos para conseguilo. E iso é o que a min hoxe me gustaría reivindicar, non? Naquela naquela primeira andaina, persoas como Perrín, que hoxe non está aquí con nós, que foi un experto vilipendiado naquel primer xuicio en Madrid, maltratado, historiadores como Gurriarán ou xurídicos como Monteagudo foron imprescindibles para dar os primeiros pasos, non? Centrome aquí na figura de Xaquín Monteagudo porque, tiñamos o mellor xurídico que podíamos ter e non só acompañou aquel goberno na súa iniciativa inicial, senón o resto dos gobernos, e nomeadamente o goberno de Pepe Bugallo, por decisión de Pepe Bugallo, mantendo un recurso. E iso que nos leva que a maiores da decisión e a maiores da xente que iniciou ese traballo e de outra xente de ámbito histórico e de ámbito xurídico que tamén fixeron as súas aportacións ao longo destes anos, funcionou unha cousa que é moi importante e a cadea de transmisión da institución. De nada vale tomar unha decisión, de nada vale que haxa xente disposta a empuxala se a institución, independentemente da cor política, non entende que iso é algo importante para a propia cidade. E aquí iso funcionou. Funcionou porque pasaron 3 alcaldías de 3 gobernos de diferentes cores e mantívose unha aposta por recuperar este patrimonio para a súa propia veciñanza e perseverouse e por iso que case unha década despois estamos todas e todos aquí. Por lo tanto, eu creo que hoxe un día de celebración, pero de celebración colectiva. Aquí non hai maternidades neste día, nin paternidades, é dicir, a maternidade e a paternidade do conxunto da cidadanía de Compostela, que por primeira vez en bastante tempo exerce de patrimonio histórico da súa veciñanza. Así que démonos todos e todos por parabenizados, porque eu creo que estas cousas, dende o punto de vista da autoestima e dende o punto de vista do colectivo, son necesarias, e ainda que Compostela sempre moi recoñecida internacionalmente, témonos que recoñecer todos e todas aquí tamén na cidade en proxectos colectivos para mudar as condicións da cidade. Demos as benvidas a estes 2 veciños e a súa veciñanza, que é o importante. Moitas gracias a todos e a todas. Moitas grazas a todas e a todos, moitas grazas alcaldesa por terme convidado e ternos convidado a participar en este acto emotivo, emocionante, tan bonito e tan querido para os ciudadanos e ciudadanas de Santiago. Tamén agradecer ás autoridades presentes, ao delegado do Goberno, ao rector, director xeral de Patrimonio,
representantes municipales de todos os grupos políticos que integran a Corporación Municipal, das asociacións culturales e do conxunto da veciñanza. Cando escoitaba a Concha, pensaba en unha persona que hoxe estaría moi feliz, que era don Antonio Fraguas, que ele era o director do Museo Municipal, a persona que encabezou a transformación dese Museo Municipal en Museo do Pobo Galego e auténtica alma mater de institución durante moitísimas décadas. Persona entrañable e querida por todos nós, que hoxe se sentiría inmensamente feliz en un día como hoxe. Eu, a primeira vez que oí falar destas esculturas, destas estatuas, foi no ano 88, que un alcalde que era Xerardo Estévez me dixo, oye, mirade por aí no arquivo a ver se temos algo de unhas esculturas do mestre Mateo que están desaparecidas. E había unha funcionaria que se chamaba Esperanza, que era a arquiveira municipal. E esa funcionaria, que era unha muller que se non a conocías, non a vías, dixo, eu sei dese tema. Empezou a buscar, tardaba días, subir o arquivo, que por certo era un desastre integral en aquel momento, para ver que se podía facer. Entón, ela me dixo, moi a caída, me dixo, mira, aquí faltan libros de actas, faltan actas da Comisión Municipal Permanente, que era daquele órgano, mirei miles de fotografías, non hai fotografías, eu non sei que pasa, o único que atopei é a certificación da compraventa por 60.000 pesetas no ano 1948. Bueno, seguimos mirando actas que desapareceron, hai que dicir que aquela non estaba digitalizado e releer todas as actas de 1948 a 1971, estamos falando de 1000 e pico actas, en fin, un traballo de chinos, miles de fotografías. Ela informou do que podía informar. Eu pasei eso a Xerardo. Está por aquí Quim Monteagudo, que era o secretario do Concello daquela. Quim Monteagudo non chegou no ano con Martiño, xa estuvera nunha etapa anterior como secretario, magnífico secretario do Concello, hai que dicirlo, que el teña máis datos do que pasou con aquel informe de Esperanza. Eu non volvín a saber máis deso, salvo a través do periódico no 2016, cando Martiño tomou a iniciativa e dixe, bueno, pois seguramente atoparon novos elementos que lle permitan afrontar e pelear por isto. Cando cheguei no 2019, se perdera en primeira instancia, estaba pendiente do discurso, o recurso diante da Audiencia de Madrid. Continuamos con ese recurso. Pedín información do caso, vin que efectivamente que se avanzara moitísimo a declaración de Izquierdo Perrín, intervención dos historiadores. Aquelo collera un corpo, había xa a propia escritura de compraventa, había unha documentación moi sólida, e pola outra parte o que había era unha declaración que decía, isto o temos nós, polo tanto é noso, salvo que alguén que demostre o contrario, o compramos a un anticuario, non sabemos quen era o anticuario, non sabemos canto costou, non sabemos quen o pagou, nin como se pagou. E dice, bueno, isto está ganado. E de repente sale unha sentencia demoledora que nos di, no, porque ademais ni siquiera contesta o que se plantexaba, di, no, que en realidad as esculturas non son as que se reclaman. E a prova evidente é que na descripción das esculturas que fai o Concello di que unha estaba rota e fora pegada. E é evidente que non está. Xa se ve aí, que é evidente, dice, pero a que oculista iría a señora magistrada que firma esa declaración impresentable? Por outra parte, bueno, a verdade é que xenerou un enfado enorme e dixemos, bueno, vamos a ir a por todas. Montamos un equipo moi potente, na que non só estaba Xaquín Monteagudo, a quen lle ratificamos a confianza e lle pedimos que continuara ao frente, tamén a propia asesoría xurídica do Concello implicada, a da Xunta, a Abogacía do Estado, viñeron os mesmos abogados que levaran todo o procedimento de Meirás, a Consellería de Cultura, e se tomaron toda unha serie de medidas, dicindo, bueno, vamos a ir a por todas. Eu teño que reconocer aquí algo, que non sei se dixen explícitamente en algún momento, pero vou reconocer agora, que foi que se fixo unha oferta á familia Franco de que se eles cedían as esculturas ao Museo da Catedral para estar en Santiago, para uso de todos os compostelanos, de todos os que viñeran, nós estábamos dispostos a dar por terminadas as accións judiciales. En aquel momento teño que decir que a asesoría xurídica do Concello
me decía que tiñamos un 2% de posibilidades de ganar o xuicio, porque o normal era que o Tribunal Supremo, un recurso de casación, non cuestionara os feitos, sino solo a estricta aplicación da lei, pero partindo da declaración de feitos probados que se establecieran na sentencia da audiencia, e, por tanto, era moi difícil, que había que pensar, de feito, en ir aos tribunales europeos. Pero montamos, no consorcio, por certo, as reunións desa comisión na que traballamos moito, se incorporou tamén Francisco Prado, que está por aí tamén, bueno, se incorporou máis xente e se actuou en absoluta consecuencia. A familia Franco, saben como respondeu á oferta? Sacando á venta pública as esculturas. Sacou un anuncio para vendelas. Eso foi o que fixo. E eso se paralizou gracias a unha actuación, hai que decirlo, da Consellería de Cultura, que foi bloqueando en Meirás que non se poideran retirar as esculturas de Meirás e que non se poideran sacar de ali porque había que clasificar e ordenar todo o patrimonio que estaba no Pazo de Meirás. Por tanto, con esa operación se conseguiu bloquear a salida de Meirás, porque hai que decir que, ainda que estaba declarado ben de interés cultural, eso non impedía nin que saliran de Meirás, nin que se venderan, impedía a salida do territorio español, pero vamos a ver o que houbera pasado. Gracias a eso se bloqueou, gracias á presentación do recurso de casación, pois o que entendeu calquera aspirante a comprar as esculturas era que se compraba as esculturas o que compraba era un pleito de moi complexo resultado, polo tanto, eso abortou a operación de venta das esculturas e, ao final, o Tribunal Supremo pois fixo o que casi perdéramos a esperanza de que fixera, pero que fixo, que foi que entrou no tema e dixo, pero que narices, esta escultura está claro que está rota e está pegada, é que era unha cousa que parece do xénero, vamos simplemente discutir esa cuestión, hai que agradecerlles os que actuaron hai 100 anos que o cemento que utilizaron sería o mesmo que utilizaban para pegar ladrillos, pero gracias a eso sirveu para que se identificara perfectamente a escultura. En fin, hoxe é un gran día e celebramos un gran triunfo. Eu simplemente quero rematar con dúas consideracións. Unha de agradecimento a todas aquelas persoas que sin ser cargos institucionales, historiadores, abogados, persoas de todo tipo de condición que se implicaron para facer posible que se ganara. Os políticos temos a obligación de facelo, outras persoas non teñen a obligación, pero tuveron a vocación de facelo. Por lo tanto, eu vexo aquí a moitos amigos, non vou empezar a citar porque teño medo de que sempre te saltas algún, pero que todos eles se den por agradecidos e reconocidos. E a segunda consideración que quería facer, a última, entronca co que dixo Martiño. Unha ciudad, un país, é moito máis que un partido político, é moito máis que unha legislatura, é moito máis que un mandato. Temos que ser quenes de facer proxectos que trascendan das legislaturas, que trascendan dos mandatos, que trascendan de un partido político e que todos asumamos como propio, de país ou de ciudad. Non hai ningún gran proxecto que sea executable completamente en un mandato ou unha legislatura. Todos requieren a continuidade e é moi importante que todos nos acostumbremos a priorizar o interés xeral sobre as legítimas intereses e aspiracións particulares. Temos que ter constancia no empeño, temos que ter constancia no esforzo, temos que ter continuidade e temos que traballar xuntos no que é realmente o único importante, que é servir as veciñas e os veciños. Moitas grazas e parabéns a todas e a todos. Que aconteça a beleza, que aconteça
Ben, pois moi boa tarde, que maravilla, Antía Muiño e Miguel Arriba, obrigadísima pola vosa música, por esta beleza que nos poñen aquí neste día feliz para Compostela, neste día feliz para toda Galiza. Delegado do Goberno, director xeral de Patrimonio, reitor, presidenta do Consello da Cultura Galega, vicepresecretaria do Parlamento Galego anda por aí tamén, vicepresidenta da Deputación de Lugo, deputadas e deputados do Parlamento Galego e da Deputación Provincial, director da Fundación Catedral, director científico do CISPAC, directora do Museo de Pontevedra, concelleiras, concelleiros da Corporación Municipal, representantes de diferentes entidades e servizos municipais, tamén representantes, sobre todo, de colectivos a prol da recuperación da memoria histórica, das asociacións culturais e veciñais, e, como non, exalcaldes, Xosé Sánchez Bugallo, Martiño Noriega, e tamén a quen aquí nos fai de anfitrioa, a Concha Losada, presidenta do Padroado do Museo do Pobo Galego. Hoxe, como sabedes, é un día de festa. Poñemos o ramo a unha historia longa, a unha historia que xa foi contada polas persoas que me precederon no uso da palabra, pero unha historia que remata coa recuperación finalmente deste tesouro do mestre Mateo, que o Concello de Santiago consegue, máis que consegue xustamente por un empeño e por unha loita que é popular, que é do conxunto da poboación de Santiago de Compostela e tamén do país, por todo o que significa os procesos de recuperación de memoria histórica. Ademais, como esta é a primeira vez que por sentenza, neste caso, os Franco teñen que devolver os bens expoliados, os bens roubados, os bens apropiados indebidamente, desde logo nós o que desexamos, o que esperamos, é que sexa tamén o inicio doutras moitas historias de recuperación dese patrimonio expoliado polo franquismo. Entendemos que este ten que ser pois, o primeiro capítulo, un episodio pioneiro, e que detrás del virán outros, non? Para recibilas ningún espazo podía ser mellor que este, querida Concha, un espazo referencial do patrimonio colectivo, o Museo do Pobo Galego. Realmente este é un espazo en que todo o mundo pode pasar a admiralas, en que todo o mundo pode pasar a visitalas. Despois dunha longa loita xudicial, despois de moitísimas reclamacións sociais, Xeremías e Ezequiel, ou Abraham e Isaac, están de volta, están de retorno en Compostela. Realmente é un triunfo da sociedade civil no seu conxunto, é un triunfo do traballo de colectivos, de institucións, de administracións, de que todo o mundo arrimase o ombro para regresar ao seu lugar despois de que pois esa omnipotencia da familia do dictador dixese un día que sí que lle gustaban para adornar a súa residencia de verán, que ali quedaban moi ben, como parece que quedaban tamén as pías de Moraime, que querían pois, que se enfeitase o Pazo de Meirás, outro espazo tamén apropiado ilexítimamente e que non teño dúbida ninguna que será recuperado tamén para o pobo galego, para o patrimonio galego. Mais o certo é que este día feliz ten unha parte triste que non podemos obviar, unha parte triste que non podemos deixar de recoñecer, porque que isto aconteza 50 anos despois da morte de Franco dá conta da impunidade do franquismo, de como realmente non houbo esa denominada transición para moitas cuestións non existiu e como os privilexios continuaron, como non houbo reparación, non houbo xustiza, non houbo mudanza do relato oficial, do relato dos vencedores. Rematada a ditadura, continuaron os privilexios. E, por tanto, esta vitoria, este triunfo colectivo, temos que dedicarlo a todas as víctimas, a todas as persoas que padeceron a represión franquista, as asasinadas, as exiliadas, as que padeceron prisión, as que viviron con medo, as que tiveron que guardar silencio e tamén aquelas as que lle arrebataron todo o que tiñan, tamén os seus bens. Este punto final coincide, ademais, nun momento especial. É o pórtico dun novo ano da memoria, deste ano 2026, en que conmemoraremos, en que faremos tamén moitas actividades sobre ese aniversario xa número 90 do inicio do golpe militar. Así que
fixadevos que nada pode ser mellor, non? Que mellor pórtico para ese ano da memoria, que mellor sempre nunha festa que as vésperas, non? É o momento en que xa nos reunimos, xa nos xuntamos, xa socializamos e xa dicimos, pois, por fin, aquí estamos. Así que eu quero agradecer en representación deste Concello de Santiago e na mesma liña que as persoas que me procederon, sería moi longa a listaxe das persoas que contribuíron a que isto ao final fose unha realidade. Así que para non esquecer a ninguén, eu creo que temos que falar en xeral de que isto é absolutamente de todo o mundo, de persoas do ámbito xurídico, de especialistas en historia, de especialistas en arquivos, en documentación, tamén de entidades da memoria e, por suposto, de corporacións municipais, de sucesivas corporacións municipais. Santiago á cabeza dun xeito prioneiro a decir que hai que facer xustiza, a decir que teñen que devolver o roubado. Este proceso está ligado íntimamente tamén ao de Meirás, ao da recuperación do Pazo de Meirás. Non pode desligarse del. Primeiro, en primeiro lugar, porque ali era onde estaban, ali era onde a primeira tenente da alcaldesa, a segunda tenente da alcaldesa e eu mesma fomos a recollelas, non, para despois facer o traslado o día 1 deste mes. Ali estaban. Pero é que, claro, isto estivo vinculado tamén a todo o proceso iniciado polo Concello de Sada, aquí están tamén o seu alcalde e o exalcalde, tamén nun momento en que se decidiu inicialmente pois tamén solicitar a declaración como BIC do Pazo de Meirás. Foi esa declaración, despois continuada, a que fixo que pois ao final os Franco tivesen que abrir durante determinados días ao ano o Pazo. E foi iso que acabou provocando un conflito porque para que utilizaban esas visitas? Para gabar a figura do dictador, para enxalzar a ditadura franquista. Xustamente, nese momento houve unha resposta moi importante da sociedade civil, unha resposta moi importante por parte das administracións e eu creo que coincidiu un momento moi especial. Coincidiu un momento en que por un lado, houve persoas que dedicaron décadas da súa vida, moitos anos, a investigar, a traballar, a dicir que pasaba aí, a dicir o relato dos vencedores non nos vale, hai que contar a verdade para facer xustiza e reparación. Por outro lado, había todo ese activismo que levaba moito tempo, ás veces traballando en solitario, ás veces traballando en épocas en que eran poucas as persoas, porque logo, ao final, conseguiuse que se fonsen sumando, pero tamén coincidiu con administracións onde se quixo tirar para diante, onde se quixeron poñer a fronte desta loita. E grazas a esa encarnación, a esa ensamblaxe de persoas investigando, persoas activistas e ao mesmo tempo persoas nas administracións que tirasen por esa loita, ao final conseguiuse tamén un avance que estou segura que chegará a bo porto. É certo que isto é sempre unha obriga ética, unha obriga política, facer xustiza e contribuir a recuperar a memoria, a poñer fin, na medida das nosas posibilidades, á impunidade que protexeu o franquismo. Por iso estou segura, e por iso creo que tamén o temos que celebrar de maneira especial, de que estes profetas, os dous profetas, Ezequiel e Xeremías, van inaugurar ese camiño de novas recuperacións nese ano da memoria, 90 anos despois. E tamén máis de 60 anos de que fosen retirados do Pazo de Raxoi, porque sí, hai moita xente que pregunta, pero por que os levaron? Que fixeron? Que pasou? Que aconteceu? Pois, por nada, simplemente por un capricho, porque me parece que me quedan ben aquí, pero non hai documento que acredite ese traslado, sin permiso, sen operación de compra, pero quen se atrevía a dicirle que non? Quen era a persoa da administración, da veciñanza, de calquera? Así que o que facemos aquí é recuperar a dignidade, dicir públicamente xa que non temos medo, dicir que estamos aquí e fixádevos 50 anos despois da morte de Franco, con todo o que significa.
Por outro lado, para alén desta recuperación das estatuas, eu creo que é moi a caída e quero convidarvos a que o tomedes con calma, a que veñades e que esteades aquí falando coas estatuas, mas tamén a que vexades o que está despois ao fondo e que proxectaremos, porque esta histórica chegada está acompañada por un discurso museográfico renovado que combina a investigación histórico-artística máis avanzada coas últimas tecnoloxías para virtualizar o patrimonio. Aí temos, xustamente, grazas ao traballo do equipo do proxecto Cosmotec 1200, que leva Francisco, que coordina, que dirixe Francisco Prado Vilar, dentro do CISPAC, tamén temos aquí o seu director científico, coa colaboración da Fundación Catedral e o Consello da Cultura Galega, podemos gozar realmente da primeira reconstrución integral da fachada do Pórtico da Gloria de que formaron parte as estatuas. Como? Facendo a unión a través de modelos de 3D de todas as esculturas dispersas que poñéndoas nas súas localizacións orixinais e, ademais, recuperando o seu cromatismo. Se nós xa estamos afeitos a ver non o Pórtico da Gloria, ese cambio que supuxo para todos os composteláns, para todos os galegos e as galegas, velo antes e velo despois desa recuperación, realmente veredes que paga a pena esta visualización, a parte de velas en directo, ver como sería esa reproducción xustamente no seu sitio orixinal. Estas esculturas son vosas, de todas as persoas desta sala, de todas as persoas que están na outra sala, de toda a xente de Compostela e de toda a xente do noso país. Estas esculturas falan de que franquismo nunca máis, de que iso significa o franquismo, a morte, o temor, a violencia, a falta de liberdade, os privilexios absolutos para o réximen. Son unha metáfora das formas de represión e de totalitarismo. Realmente, os profetas, cando vos acheguedes aquí, escoitaredes que o que nos din é que non queren abandonar Compostela. Estivemos aquí e dixeron non queremos marchar, e fixadevos que nada máis escoitar diso pon xustamente a súa cara de cólera. Ezequiel e Xeremías está aí desolado pensando a ver se vai haber outro traslado. Tedes que vir todo o mundo, tirar fotos con eles e dicirles non, agora chegaron a Compostela para non marchar de Compostela. E digo de tirar fotos porque imos ter outra parella de icónicos, neste caso profetas. Temos dúas parellas moi importantes xa en Compostela que representan a loita contra a represión, a loita contra o franquismo. Por un lado temos as Marías, un dos lugares máis fotografados, unha das figuras máis fotografadas en Compostela e que, infelizmente, moita xente non sabe a historia. A xente moitas veces tira a foto sin saber a historia de dor, a historia de represión, a historia que ten que ver tamén coa ditadura franquista das dúas Marías de Coralia e de Maruxa. A elas, hoxe, poñemos outra parella máis, Ezequiel e Xeremías, que terán conversas connosco. Para que? Para que non haxa xente nova que pense que a ditadura franquista foi un réxime máis. Para que non veña esa involución de quen aínda se atreve a dicir a dicir que o relato non desa época, o relato que nos contaron os vencedores, que era certo. Para quen aínda di que non houbo manipulación e engano ou apropiación indebida. Para todo iso que a estas alturas eu penso que está afortunadamente superado, mas que hai capas da poboación e persoas que están empeñadas en volver atrás, en desvendar o andado. Por todo iso necesitamos tamén que veñades a todo o conxunto da sociedade, que tire esas fotos e que sexan o modelo de que temos que defender a liberdade e os dereitos conquistados, que temos que restituir o que era noso e recuperar desa maneira a nosa historia. Así que remato xa agradecendo a presenza a todas as persoas que quixeron hoxe achegarse aquí. Eu creo que era moi importante que houvese unha representación tan ampla da sociedade a nivel civil, da sociedade institucional, de todas absolutamente as forzas políticas, de todas as persoas das distintas entidades, das distintas institucións, mesmo dos servizos municipais, porque isto é un recoñecemento que significa un punto de inflexión, significa un antes e un despois, e é algo que temos que dedicar
a todas, absolutamente a todas as persoas vítimas do franquismo, para que saiban que sempre, sempre estarán na nosa memoria e que sempre, con xustamente os profetas detrás de nós, sempre berraremos que franquismo nunca máis. Obrigada.